concello deste tipo só pode haber un persoal. Aínda non confirmou nada, pero o alcalde popular de Carballedo, Julio Yebra Pimentel, amosase disposto a continuar na vida política e presentarse de novo como candidato. Nin confirmo nin desminto, vamos, non. Vamos a ver, en principio, díxeno xa noutras ocasións, encontrome ben, desde o punto de vista da saúde, de unha etapa anterior que estaba un pouco, pero bueno, no momento estou perfectamente ben. É certo que bueno, que levo xa moito tempo en todo isto, e que, pero por outra parte, pois, agora mesmo, a xente, moitísima xente, teño que dicirlo así, que me pide que continúe. Eu noto pois, o afecto e o cariño da xente, que me insiste de alguma maneira, bueno, xa non só os meus colaboradores máis próximos, sino pois, en xeral a poboación, é moi posible que decida continuar. Sen embargo, non todo o seu contorno máis próximo apostaría pola súa continuidade, tendo en conta os problemas que atravesan actualmente os concellos, segundo sinalou Yebra Pimentel. Por parte da familia, pois tampouco está moi de acordo en todas estas cousas, porque non cabe dúbida que todo este pois as alcaldías son unha fonte de conflitos, sin dúbida. Hoxe hai moitísimos problemas en todos os ámbitos, os recursos son escasos, fundamentalmente nestes tempos, todos conocemos a etapa crítica na que vivimos, as necesidades son as mesmas ou cada vez son superiores, e, bueno, ten que facer uns esforzos enormes para intentar satisfacer as necesidades dos veciños, e, bueno, ainda que ten moitas cousas positivas, e non cabe dúbida que che producen moitas satisfaccións. É certo, cando un ve que mellora as condicións de vida dos seus veciños, cando un se dá conta de que os veciños se teñen afecto, te aprecian, e bueno, pois eso tamén influye. Entonces hai dúas forzas que motiva, por suposto, hai dúas forzas que me chocan. Por unha está pois a familia que non lle ve con bons ollos todo que siga, porque, bueno, que me afecta, porque todas estas cousas afectan, porque é unha fonte de preocupacións, de que uno non dá atendido da maneira que quixera a todas as necesidades que teñen os veciños. O rexedor leva nestes momentos 31 anos á fronte deste concello e é un dos rexedores máis veteráns do Estado. Dende o seu punto de vista, este é un momento difícil porque as administracións locais son as máis cercanas aos cidadáns. Os alcaldes ven realmente as necesidades dos veciños. Non as ven desde os despachos, nen desde outros sitios que non, desde mundos virtuales. Os alcaldes vemos as cousas na calle. De un sale á calle e atópase co veciño. Entonces, enseguida che fai ver o que necesita. E tú mesmo te das conta que normalmente suelen ter razón, porque é certo. Por outro lado, encontras que para satisfacer esos recursos son escasos. Julio Yebra fai balance de todos estes mandatos. Ao longo de todos estes anos, sentín moitas preocupacións. En algún momento pasei etapas non digo deprimido, pero, bueno, con preocupación, pero tamén moitas veces os propios veciños me dan forzas para seguir adiante. En todo caso, non o teño dicido, pero probablemente fagalle caso aos veciños, como é natural, non cabe dúbida que son moitos anos, eso é certo, pero, como lle digo, a moita xente, sobre todo alguna xente da oposición, que bueno, que non con mala fe, sino que eu entendo que con certo afecto, pois me dice, oye, usted leva 32 anos, é certo, pero levo 32 anos, agora cando remata a legislatura, non por gracia divina, que tamén, que estou seguro que en moitas ocasións, a divinidade axudoume, non, para seguir tamén. Eso non quero renegar tampouco deso, pero se levo estes anos é porque os veciños así o manifestaron unha vez tras outra. Iso tamén para min, en vez de ser unha crítica, é un motivo de orgullo. É dicir, uno se senta aquí porque se lle ocurre, sentase aquí porque os veciños, a través dos concelleiros, lle dan ese mandato para que un continue. Cando un é capaz de continuar durante esos anos, eu entendo
que por algo, non? O sea, que poden engañar a xente, pois poden engañar a moita xente, isto non digo eu, creo que o dixo un presidente americano, poden engañar a moita xente durante pouco tempo. Podes engañar a algunha xente pois durante un tempo tamén. O que é imposible é engañar a toda a xente durante todo o tempo. Eso non cabe ninguna dúbida. Unha etapa na que recoñece que tamén houbo erros. Nesta longa etapa, desde logo, pues, efectivamente, que tamén estou convencido que moitas das cousas que tampouco as fixen ben, que me equivocaría pues, en varias ocasións, evidentemente, non cabe dúbida. Porque un non acerta sempre, non? A veces non ve as cousas ou non se dirixe polo camiño xeita, ou non é posible, que en moitas ocasións tamén ves o camiño, pero é impracticable, non? Pero o que sí é certo é que deso sí que me sinto realmente satisfeito, que é o que máis me motiva é do afecto e do aprecio dos veciños. Polo momento aínda non está en riba da mesa do partido, pero dada a proximidade electoral non tardaremos en saber cal é a proposta oficial e a decisión definitiva. Yebra Pimentel lanza unha mensaxe que hai aspectos que están por riba do interese dos partidos. A mí o que me interesa, por encima, eu só quero deixarlo moi claro, os partidos están moi ben, pero por encima dos partidos están os veciños. E as veciñas, evidentemente. Eso é así, o sea, a mí me interesa moito máis o sentir do meu povo co sentir dos dirixentes do partido que sexa. Eso non, o sea, para mí eso teño, é unha cosa que sempre quixen ter clara, non? O sea, para mí o máis importante son as veciñas e os veciños de Carballedo, nestes momentos, e sempre, non? Pois os partidos están moi ben, eu lógicamente pertenzo ao partido, que é o Partido Popular, pero sempre supeditado, por suposto, ao pensamento da xente, que a que vexo todos os días, coa que convivo, e a que me conta os seus problemas, eu tamén a eles os meus, e me dan explicacións e ellas dou. E iso é o máis importante.